Seguimos adiante, máis programa en directo a gusto, xa dixen que estábamos a gusto na peatonal, aquí o carón do mercado municipal, mercado de abastos deste concello de Boiro, que visitamos pois habitualmente, no día a día, un sitio Barbanza que visitamos frecuentemente. Hai aquí familiares que traballan, hai aquí amigos que conviven e que fan o seu día a día, e a verdade é que se toma con moitísima ilusión este tempo de festas, porque como ben estamos repasando dende as 10 da mañá que comenzamos este programa especial, son as únicas festas do casco que ten Boiro. Si as parroquias, si por aí os povos, si outros lugares, pero Boiro centro, Boiro casco, o Boiro urbán son as únicas festas. E vaya festas, as que estamos a piques de comenzar, aqueles que están estes días por Boiro, que por certo, uns xente pa un lado, xente para outro, a verdade é que pobo animado. Boiro está de moda, o día alcalde moitas veces é un dos lemas que van asociados ao concello de Boiro, e a verdade é que sí que está de moda, estámoslo comprobando en primeira persoa. Viven en Boiro, se non me equivoco, por lo menos, aparte que eu coñezo máis, reside en Boiro, agora lle pregunto a outra parte. Temos a uns dos protagonistas, van a actuar o domingo, pasado mañá, dentro das festas de Boiro. Chámanse de Crooners, e bueno, pois fan unha cousa, seguidos nas redes sociais, porque fan unha cousa adaptable, penso que a moitísimos formatos. Dende algo máis íntimo, máis familiar, máis persoal, ata formar parte da programación ambiciosa das festas de Boiro. Débora, Michael e Débora, bons días. Moi bons días, que tal? Bons días, Álvaro. Como estamos? Perfecto. Pégate aí, Débora, que sobre todo Débora, para que te escoitemos mellor. Así que de Crooners dentro da programación das festas de Boiro. Pois sí, así, a verdade é que nos fai moitísima ilusión. Fainos moitísima ilusión pois formar parte do cartel das festas de Boiro, nin máis nin menos que das festas de Boiro. Cuidado. Non é unha broma, e para nós que somos daqui, evidentemente, eso vai ser inesquecible para nós. Bueno, Débora, canto tempo. Coincidimos en unha noutra ocasión así, o ano pasado nas festas, coincidimos por aí pola praza do Concello, non? Vímonos de casualidade que estabas facendo unha reportaxe e ali estaba eu tamén. Pero coñezo Débora dende anos e anos. Polo menos 15, 16 anos, non había festas en Boiro aí. Non había festas en Boiro casi, certo aí. Non sodes tan vellos tampouco. Bueno, tampouco, pero nos coñecemos de veinteañeros. De veinteañeros, sí, totalmente. Bueno, que é isto de Crooners? Contádeme un pouco a filosofía, como nace, como chegades a este proxecto. Bueno, a verdade é que en principio o proxecto de Crooners Band pois foi un pouco, digamos, unha locura, porque nos coñecemos un pouco pois como está o mercado. Pois bueno, foi algo que en principio naceu así a ver si sonaba a flauta, un proxecto diferente, con homenaxe pois a artistas como Elvis Presley, Coldplay, U2, Pink Floyd, etcétera. Xa fai 3 anos diso, pero bueno, foi nada, toda unha sorpresa polo feedback que recibimos da xente, digamos, en certa forma, pues, que nos explotou unha cara, non? E aí estamos. Que formato? Porque isto de escoitar Crooner xa identifica un pouco, xa pon en imaxe, así, pero que formato tedes, Débora? Como... Vale, o formato que seamos, a que presentamos, nos inicios da banda era máis pequeno, eran como 4 personas a formación, logo eu incorporei un poquinho máis tarde, e agora mesmo somos 6, somos 2 vocalistas, Michael e máis eu, voz masculina e feminina, sí. E temos tamén un baixista, un guitarrista, un batería, e un rapaz que fai, o sea, que toca o piano e o saxofón. O sea, somos 6 componentes en realidade. Unha banda potente. Así, a primeira presentada así na teoría, ben. Ben. Ademais, sempre apostamos pois, por unha coidada estética, con clásicos, como decía antes, de Sinatra, de Elvis e todo eso, pois, bueno. Atos máis contemporáneos, pero tamén teñen Coldplay, que tamén ten aí a súa pegada, a súa esencia, a súa calidade. Incorporamos agora Bruno Mars tamén, éxitos, pois... Bad Bunny? Bad Bunny se cadra tal cual estamos tempos, ao mellor. Nunca se sabe. Dentro de 20 anos, ao final, Bad Bunny vai a ser un clásico. É que Michael, claro, é que Crooner e Bad Bunny na mesma non encaixa, non acaba de solidificar aí. Nunca se pode decir desta agua non beberei. Pero dentro de 30 anos de Crooners Bands, cando vos xa vos xubilede, terán que pasar por aí, en vez de decir Elvis Presley, terán non. Non sei, a veces reflexionamos sobre eso, é dicir, fai 30 anos cando saleu, por exemplo, Bon Jovi,
É dicir, para os que contemporáneos daquela época Bon Jovi era Bad Bunny. Na miña opinión non, evidentemente, porque a diferencia de talento e tal, pero bueno. Bueno, non nos metamos por aquí, Eso, ¿no? eso. Sí. Non vimos a salir ben parados, pero son os aí. tempos que corren e está ben. Todos os estilos teñen o seu momento. A verdade que sí. Se disfruta un escoitando Bad Bunny, que disfrute, que a vida son 4 días, que baile, non se enchen 10, 11 con espazos tan grandes, porque algo ten que haber. Hai que respetar. Algo ten que haber. Onde estaredes vos? Como vos mostrades nas festas de Boiro? Ides aproveitar para algo especial? Como vai ser? Bueno. Onde hai a actuación? Onde estaredes? Aquí mesmo. Aquí, ¿no? Aquí mesmo. Aquí mesmo. Sí. Exactamente. Estamos ocupando o espazo de Clun. Estades nos quentando o sitio. Teloneros. Sí. Estades nos quentando o sitio. Aquí na zona do mercado. O domingo estaremos aquí e, bueno, sí que faremos algo especial porque a nosa xente mereceo e a nós tamén nos apetece. Agora estaredes? Sobre 1:30. Unha e media. Sí, un pouco vermú, un pouco... Sí, un vermú. Sí. Boa hora. 1:30, domingo, zona do mercado, onde hoxe está a radio. O domingo estarán esos 6 componentes de The Crooners poñendo música, ambiente. O dicía eu que é un formato moi moldeable, é un formato que se adapta pois a calquera circunstancia cun repertorio, eso sí, do que estamos a falar. Pero sí, é moi moldeable. Por onde vos deixades ver? Sí. Onde vos chaman? Cale o voso Pois a día a verdade é día? que temos moitísima sorte. É certo que o noso proxecto non encaixa en todos os sitios, sabémolo, pero a verdade é que temos moitísima sorte. Tampouco a panorama sí. encaixa en todos os sitios. Certo. Actuamos, a verdade, que Sí. en sitios de renombre. Tivamos a sorte de ir asiduamente á televisión, que eso tamén nos axudou moito. Visibilidade. Sí, Para visibilidade. e despois polo territorio galego e incluso Portugal, pois tivemos sorte de, como decía, de tocar en galas, en eventos importantes, e ao mesmo tempo Foi o xoves pasado, sí, non? O xoves pasado Dux, no sí, Dux de Sanxenxo, no Dux sí, de na inauguración Sanxenxo. da terraza. Sí. Foron os encargados de abrir no musical a temporada do Dux en Sanxenxo, Sí. institución. Sí, na zona, sí. Foi Na zona dos increíble. Aldes. Foi unha pasada, unhas Foi 600 increíble. personas acudiron como convidados, Era con invitación, era con- unha apertura así un pouco... Era unha apertura con invitación, se tiña Estábamos que- convidados, Ángela, non poidemos a... Pois, Mira que nos perdimos. Claro, que eu Vale quería a pena. que No, se vai que- fixéramos la pelota a ver se tamén nos dabas ti algo de curro por aí, pero Xa verá, porque Sí, a sí. verdade é que o fan francamente ben. Están nas redes aproveitando tamén ese tirón de visibilidade nas redes. Sí. Como foi o de Dux, ben, sí. o de Dux foi increíblemente ben. Estuvo sí, moi que ben, pega, o sea, a tarde quedou maravillosa, a xente estaba moi contenta porque inaugurar o verán sempre sona ben, a xente por parte das reglas, se vai ali musiquiña, comida, entonces é un evento que sempre se agradece. Sí, ademais é certo que había moita xente nova e nós Sí. pensábamos que ao mellor por aí non íbamos a sacar aí nada bo, Sí. pero todo o contrario. Incluso- Ademais con esta nova tempada que temos Sí. máis versatilidade de estilos, máis temas modernos, incluso máis Sí. en castelán, que é certo que Sí, un Pechan Crooner sí que tiramos o inglés, non? Tiramos máis o inglés, generalmente. pero O eso internacional. fomos evolucionando, porque anda que non hai música crooner en castellano. Eu personalmente, se por min fora, cantaría Nino Bravo todo o concerto, non? días. Pero bueno, non se pode, non? Sí. Pero non, moi ben. E mañán estamos no Note en Tui, tamén inauguramos a terraza. Inauguramos a terraza do Sí, Note tamén. en Tui, que ten unha pintaza esa, Ten unha vamos, pintaza, increíble. como están montando Moi chula, aquela terraza con moi chula. esfinges egipcias e todo Sí. iso. A xente que nos siga en redes xa verá o contido cando publiquemos, Sí. pero todo ese aspecto así exipcio con cosas moi tropicais e cosas así un pouco misturado, pero moi interesante. Que bueno. Sí. De onde vides? Non somos daqui de Boiro. Pero digo, non, de formación, de cultural, de ocio. Cal é o voso pasado musical que vos fais, que vos fixo que no presente estedes nese proxecto? Mike? Bueno, tanto Débora como o resto de integrantes, está Josep, que estivo alrededor de 17 ou 18 anos Por aí. entre a Panorama e a París, Sí. que é o que toca o saxofón e o piano. Está Juan, o baixista, que toca con artistas internacionales, tocou incluso con Il Divo e todo Sí. eso. Toca actualmente pois con Roy Casal. Sí. O noso guitarrista, que é un produtor brasileño, é o máis noviño É o máis tamén. noviño, ten 28 anos, sí. Está Sebas tamén, unha carreira... Colombiano, tamén cunha Colombiano. carreira Hai boa, experiencia músico. e veteranía, Sí. Un dato curioso que, por exemplo, tanto o pianista saxofonista como o baixista
ambos son cubanos e ambos estudaron na mesma escola de música. Sí, e reencontráronse. Ambos estudaron na E mesma escola. reencontráronse aquí en Boiro? Sí, no, en Boiro no. Eles viven aí en Brión. Eles viven na zona de Santiago. Vale, en Galicia, vamos. Sí, Sí. un ten, non sei se é 44 anos ou No, así. 30 e pico. 30 e pico, porque ninguén aparenta dos que ten. 30 e E pico. bueno, levan uns poucos anos de diferencia entre eles dous, pero ambos estudaron na mesma escuela. Sí. De feito, cando estamos xuntos, mencionan batallitas de las que fixeron na escola de música e demais, é algo bonito. A verdade é que temos sorte de estar moi E ben vos dous, rodeados. bueno, a Débora, cando a coñecín xa viña de cantar Xa viña de rodar. e de rodar. Eu xa levo cantando dende os 8 anos, a nivel de persoa física, vale? Pero a nivel profesional dende os 19, que foi cando, bueno, comecei tendo un dúo que aquí na zona Barbaza era moi coñecido, que era Reflejos. Eu traballei durante 12-13 anos en Chicolino, era como cantante residente, por decirlo así, co meu grupo. E logo me dediquei a compoñer, a presentar eventos na zona de Santiago, que foi cando vos coñecín a vos, para Filmate audiovisuales, para as galas de Santiago 7, presentaba eventos de Tom Model Área Central, con Dolores Couceiro. Aí estuvemos. Televisión tamén, fixen, participei en moitos programas de tele e demais. Século XX, Século XX, quen o diría, E aquí seguimos, dando todo. Bueno, eu pola miña parte, bueno, trayectoria musical non teño en sí, eu decidín ir por outro camiño, ao final a vida é como é, pero a raíz do confinamento, pois... Sí, foi aí que... Sí, no balcón, digamos que foi aí o punto de inflexión. Sempre digo a mesma anécdota, unha situación complicada, e foi en plan, Michael, sales ao balcón ou a saltar ou a cantar, e decidín cantar e foi a Afortunadamente parte. decidiches cantar e mira, Afortunadamente. Bueno, por algún motivo engañei a todos estes compañeiros profesionales e con tantísima trayectoria para que me acompañen, e a verdade é que vai ben. Sobre todo pola calidad humana de todos e cada un deles. Eso é primordial. É fundamental, En calquera Eso é grupo, básico. equipo, se sea maior ou menor, pero se non hai conexión entre eles, No, entre vos, increíble. eso se nota, A verdade é que nos levamos moi ben entre todos. Eso se nota, Xa non só a nivel do obxectivo do traballo que temos a nivel musical, porque cada un ten a súa labor aparte, non? Claro. E nos facémolo porque nos gusta realmente o que estamos facendo, nos levamos ben, entendemos a música un pouco dunha maneira similar, temos un estilo moi parecido. Claro, Entón, eso para remar hacia o mesmo obxectivo é super importante, Quen non? escolle a escaleta, o que se canta? Bueno, eu. Michael acaba de sinalar. Sí. Sinálame, Débora. Que alguén te que ter un pouco así a batuta, un pouco de... Sí. Bueno, son eu que se encarga deso. Inicialmente é certo que os cantantes son os que determinan o estilo Claro, dunha agrupación, claro, para ben ou para mal. Podemos un pouco defender con alma, non? Por decirlo así. Por lo menos nun proxecto así que é íntimo e noso, Sí. e temos a oportunidade pois de non digamos, como vivimos de outra cousa, pois podemos elegir que é o que nos gusta facer e que é o que queremos facer. Eso tamén foi básico para iniciar este proxecto. Si quixéramos vivir desto, pois entendemos que teríamos que apostar por outros darlle estilos. outra Outros volta, estilos, outros estilos. máis comerciais, quizás. Pop rock en español, que nos encanta tamén, pero bueno, entonces... De momento esta é a formación, para de momento este para nós é fundamental, o sea, unha das filosofías do proxecto é que o que fagamos que xenere paixón, que o sintamos, porque nos gusta ese estilo de música e queremos defendelo da maior maneira. Para poder defendelo ben, claro, porque se non o sentimos, bueno, Débora e eles que son super profesionales defenden o que sea. Pero eu son moi emocional, eu si non sinto que fago, si non sinto que fago. A ti se te nota máis. A mí nota. Se non che gusta algo, bueno, que ben, con que ilusión, con que sonrisa, con que paixón afrontan a música, unha música complementaria a outras profesións, a outro día a día, pero que ao final a música, pois ese hobby que lle dá satisfaccións persoais, entre outras moitas cousas. Domingo, vide xa ás 12, ides tomando algo, porque a 1 e pico xa comeza o tenderete aquí na zona do mercado con The Crooners, que o gallá coincidamos noutras moitas ocasións, seguramente que sí. Sin duda. Xa o último. Algún tema propio que desfolgos para... Por ahora non. Por ahora non, pero nunca se sabe. Por ahora non, porque a verdade é que temos moitísimo curro e por ahora non. Sí, pero está aí pendiente, ahora se cadra cando chega o inverno, así algo hai que facer. Algo que chuvia, ahora xa temos a temporada bastante collida como para entrar a outra praza. Para poñerte en verán agora con eso. Ahora vai ser que non. E se non caía, xa lle decimos, fainos aí unha canción fainos unha canción en galego que sone aí a Michael Bublé e así xa tamén xa chamamos a Galloso, que tivemos a sorte de estar no lugar tamén. E cantando en galego seguramente rasquemos algo tamén. Bueno, hai que aproveitar a tecnoloxía. Nunca se sabe,
aquí en Galicia sí. Recomendadísimo a Michael, que o coñezo dende hai poucos días, pero a Débora, que a coñezo dende hai unha porrea de anos e que xa pisou moitísimos escenarios, a verdade, e con todo o bagaxe dos profesionais que conforman esta formación, hai calidade, hai profesionalidade, hai alma, hai cariño, polo tanto, pois hai receptividade do público que o domingo vai encher esta zona onde estamos hoxe para disfrutar ca súa actuación. Algo máis? Nada, que Pois nada, moitísimas a tomar o gracias. vermú, que xa son non, de momento, ainda non son as 12. Moitísimas Non son as gracias. Isto do vermú ten que chegar ás 12 para tomar o vermú. Sí, sí, Gracias sí, por contar con nós, gracias ao Ayuntamiento de Boiro por contar con nós e polo cariño da xente, porque que é Sí. increíble o cariño que sí. recibimos. Notamos. Profetas na terra, que tamén Sin duda. din que é complicado. Sí, porque ademais notamos sobre todo que hai xente que é como que é un soplo de aire fresco, Sí. que desea Sí, lo escoitar, pois xa sea aquí ou no seu día nun chiringuito da praia, pois esa música que leva consumindo toda a vida, non? Cando tocas Sí. Queen, Scorpions, Nino Bravo, Julio Iglesias e todo eso, pois a xente agradece. Sara, a nosa compañeira que está nos estudios, algo de Nino Bravo, que poña algo de Nino Bravo ahora para rematar ou outro Es artista? unha cousa mínima, unha sí, cousa breve, sí. nada, simplemente agradecer a toda a xente do pobo que nos está escribindo estes días para que a ilusión que teñen de vernos e tocar no pobo, Sí, que porque hai levan moito, anos dando- hai levan moito anos tempo que non facendo nos ven. presión. Eu personalmente, como entrei na formación máis tarde, nunca tiven o placer de tocar con eles Xa vai aquí ser no a centro. primeira no centro, en Boiro, Para min é a que primeira bueno. no centro cos Crunes. Emocións tamén, Entón teño moitísima xente que me escribe, tanto a min como na página do grupo de máis, con ganas de vernos, alumnos meus, eu son logopeda habitualmente, entón xente que me quere ver. Sí, que bueno. E para o grupo en xeral é un regalo, sobre todo para ele e para min, que somos de aquí do pobo. Sí, sí. Entón invitamos a toda a xente que veña, imos estar encantados de recibilos e de E traballar darémolo con todo, iso. Hai porque nervio, tuvemos suerte de estar en Sí. moitos sitios chulos, pero Sí. como este... A Estar casa- na a casa, casa e a casa. nas festas, A casa e a casa. que guai, pois Sin aproveitade, vivido Vai ser así, con vai ser ganas así. e con bo recordo, que seguramente Sí, que sí, sí. sí. Pois nada, alto, Nino Bravo, O que desexedes. Sara, busca por aí algo de Nino Bravo para xente que vai disfrutar o domingo de Crunes, para que vayan entrando en ambiente. Nos 11:44, alto no camiño, en nada máis protagonistas aquí en directo dende Boiro. Moitas gracias, bo día a Gracias todos. aos dous. Gracias.